Fatal. Como vedes, eu tamén fun neno. Eu chamome Xan e son monitor de billarda. Estes días estarei en noites abertas no pabillón multiusos da Xunqueira. E a billarda é un xogo tradicional galego que hoxe en día é deporte. Xógase así. Podes meter así un cadradiño. Ademais, vouvos a contar un secreto. 9 de cada 10 carpinteiros recomendan a práctica da billarda. Si, o que non o recomenda chamaselle peto. Atrevedevos a vir. Se tes o que hai que ter para xogar a billarda, vente a noites abertas. E se non o tes, deixámocho nós. E xogo a billarda.